A Cátedra de Hidroloxía Médica USC Balnearios de Galicia leva 16 anos formando a futuros facultativos da nosa comunidade no eido da cura termal. Ademais, difunde entre a sociedade o valor actual das augas mineromedicinais na prevención e tratamento de certas enfermidades, en particular das crónicas. Está financiada pola Axencia de Turismo de Galicia. Esta semana comezaba o curso de iniciación á balneoterapia, dirixido ao alumnado dos últimos anos do grao en Medicina. Ao longo desta experiencia terán a oportunidade de coñecer da man dos directores médicos de balnearios galegos as principais indicacións terapéuticas das augas mineromedicinais, as posibilidades que ofrecen na prevención de diferentes enfermidades e as técnicas termais que se aplican na actualidade. Vanse achegar tamén a eficacia da balneoterapia no tratamento dos problemas respiratorios, dos trastornos ansiosos e depresivos, da fibromialxia, das doenzas da pel, das enfermidades reumáticas e das doenzas vasculares crónicas, tamén a súa aplicación en persoas maiores. Os participantes neste curso poderán asistir, ademais, a sesións en centros termais que a Cátedra vai organizar nos meses de marzo e abril. Serán xornadas teórico-prácticas para chegar aos estudiantes as aplicacións da balneoterapia en doenzas como a psoriase, as enfermidades reumáticas, na recuperación funcional, o envellecemento saudable e o benestar. A finalidade é que coñezan o valor terapéutico dos diferentes tipos de augas mineromedicinais que hai. Nesta liña, a Cátedra está a traballar nunha folla de ruta para lograr a inclusión da cura termal no Sistema Nacional de Saúde. Ademais, estáse a avanzar cos directores médicos dos balnearios na unificación dos protocolos terapéuticos nos centros termais de Galicia de cara á implantación da historia clínica electrónica. Entre as actividades programadas pola Cátedra para este ano destaca a súa participación en Termatalia, a Feira Internacional do Turismo Termal, Saúde e Benestar.